E Cine Europa despregou onte a Alfombra Vermella. A película elixida para a sesión inaugural foi A cinta branca de Michael Haneke e o teatro principal rexistrou un cheo absoluto. O programa do festival inclúe máis de 150 títulos e os máis cinéfilos xa teñen a axenda preparada para asistir a cantas máis proxeccións mellor. Os afortunados que conseguiron unha entrada pro pase inaugural de Cine Europa non perderon o tempo. Tomaron boa nota do programa e marcaron no calendario as datas previstas para a proxección dos títulos máis destacados. Hai unha que interpreta o papel protagonista Paul Giamatti, que creo que é un actor que se volve medio tolo preparando unha obra de Chekhov. Creo que está moi ben. A que se vai estrenar hoxe é tamén a de Michael Moore, a de Capitalismo, creo que se chama. E despois tamén vin outras que me pareceron interesantes, pero bueno. A cinta branca do director alemán Michael Haneke tivo o honor de inaugurar o festival deste ano. Sobre a alfombra vermella non houbo estrelas do celuloide. A presenza máis destacada foi a dos políticos locais, que se puxeron a cola como o resto do público. A mí me encanta, eu veño seguindo desde o primeiro momento con José Luis Losa Fillo, xa desde hai 23 edicións, e a verdade que me parece un festival magnífico, estupendo, e un orgullo para Santiago de Compostela. Hai que intentar vir a todas as posibles, porque hai moitas moi interesantes. Eu diría que todas, pero recoñezo que é imposible vir a todas, porque máis de 150 títulos creo que é unha marca difícil de lograr para calquera cinéfilo de Santiago. Despois de Haneke, Cine Europa contará con filmes de Ozon, Wong Kar-wai, Francis Ford Coppola ou Takeshi Kitano, autores clásicos e modernos que atraerán con toda probabilidade a centos de cinéfilos. As colas xa comezaron a formarse ante as taquillas.